Un acoitelamento na parroquia de Xuño, en Porto do Son. En este caso, ao contrario que en moitos outros, os implicados non son xente nova, Iria. Pois non son mozos, non. Segundo puidemos saber, os implicados son dous irmáns de 68 e 70 anos que mantuveron unha pelexa no interior do domicilio que comparten aquí na parroquia de Xuño. Un deles foi detido pola Garda Civil acusado de acoitelar o seu irmán, que resultou ferido de gravidade. Arestora, a Policía Científica está no interior da casa na busca de probas que axuden a esclarecer o caso. Os feitos sucederon pouco antes das 8 da tarde no interior desta vivenda do lugar do Curro, en Xuño. Os seus habitantes, dous irmáns de 68 e 70 anos, coñecidos nesta parroquia de Porto do Son, mantiveron unha forte discusión, presuntamente baixo os efectos do alcohol. Nun momento dado, un deles espetou un coitelo no estómago do outro, que resultou ferido grave e tivo que ser trasladado en ambulancia ao Hospital do Barbanza. Esta mañá, os axentes da Policía Científica inspeccionaban a casa na busca do coitelo e outras probas que axuden a esclarecer o sucedido. O presunto agresor permanece detido declarando nas dependencias da Garda Civil de Noia. Non está previsto que hoxe pase a disposición xudicial.